Rally San Froilán, penúltima prueba puntuable para el Campeonato Galego de Rallys de Asfalto, disputábase en Lugo con 140 equipos participantes y con Víctor Senra como favorito para sentenciar xa o título. O piloto de Dumbría, segundo na táboa por detrás do vigués Alberto Meira, pero líder virtual ao entrar en xogo Descartes, desta maneira bastáballe con ser cuarto na proba lucense para adxudicarse o autonómico. Esta edición do Rally San Froilán, organizada pola Escudería Miño, disputouse por estradas dos municipios de Lugo, Pol, O Páramo, Sarria, Outeiro de Rei, O Corgo e Guntín, cun percorrido de 439 kilómetros, dos que 118 correspondíanse con tramos cronometrados. Un rally que ameazaba choiva, pero ao final disputábase en seco, un longo percorrido e uns tramos difíciles e complicados, onde os erros páganse. Víctor Senra cometía un erro e deixouse 50 segundos ao comezo da proba. Meira situábase no liderado e non o abandonaría en toda a xornada. Coa calculadora na man e gardando a roupa todo o día, Senra proclamouse campeón galego de rallies por sexta vez consecutiva despois de acabar en terceira posición e a pesar de que o seu máximo competidor Alberto Meira conquistou a edición número 44 da proba lucense. Con este novo campeonato, Senra supera ao seu pai. Gañou 5 tamén consecutivos e iguala na cima do motor galego con Germán Castrillón, que logrou tamén 6 campeonatos. Noraboa a familia Senra. O objetivo era ser campeón gallego e aquí estamos. Nos gustaría con a victoria, pero bueno, no primeiro tramo, para unha pasada de frenada que perdemos un minuto, a partir de aí, pois, facer o noso rally e non cometer errores máis. Ser eso, campeón gallego por sexta vez consecutiva e facer historia en Galicia. Así que nada, vamos alá, o objetivo é terminar, con os puntos de terminar serían suficientes e intentar que a mecánica aguante e que nós non cometamos errores. Así que confío en que todo salga ben e podamos facer ser campeón de España e campeón gallegos. Xa a principio da mitad de temporada sabíamos que Rei Xabe non estaría para este rally. E bueno, teño un bo amigo como é Iván Ares, non dudou en cederme o coche totalmente gratis e todo o equipo, así que nada, os amigos están aí cando se necesitan e aí temos un Hyundai que é todo o equipo que vai estar aí para intentar traer a Copa de España. O objetivo sí que é seguir, nada, que sigan así os campeonatos, que sean o mellor campeonato que temos cá en España este, sin duda ninguna, os mellores rallies, así que ojalá todo siga así e podamos disfrutar disto e que veñan as carreiras con a sonrisa, marcha con a sonrisa, que é o bonito das carreiras. O gondomareño Alberto Meira gañou o San Froilán e selou o seu campeonato no galego. Para quen compite, gañar sempre especial, e Meira non é a excepción, por iso, o de Vincios paladeou con gusto a súa segunda victoria consecutiva no rexional galego, nunha proba con tanta soleira como é o San Froilán. Ademais, o seu copiloto Avelino Martínez proclamábase campeón de copilotos esta tempada. Corremos moito xa desde a mañán, o primeiro tramo de noite da mañán xa marcamos un poquinho a diferencia despois foi seguir mantendo o ritmo, cando choveu un pouquiño levantamos un pouco para non levar riscos, porque patinaban moito estreitos, e nada, logo fomos aumentando no corgo nas dúas pasadas a ventaxa, hasta 30 e pico segundos, e agora xa ao final pois xa dosificamos, e nada, moi contentos pola vitória, polo campeonato de galego de copilotos de Avelino, e nada, felicitar a todo o equipo e darlle as gracias a todos os sponsors. Ganar este rally, co complicado que era, o largo que era o rally, empezar de noite, acabar de noite, estou moi contento, o campeonato estaba casi na man, pero bueno, ganar o rally e o campeonato todo xunto, con Alberto ao lado, con todo o traballo que levamos feito este ano, luchando rallies a décima con Víctor, pois a verdad que estou moi, moi feliz e moi contento de haberlo conseguido. Reunímonos co presidente, se deu conseguido un poquinho máis de diñeiro,
repartilo un pouco máis equitativamente na parte baixa para que a todos económicamente lle compense correr. Se fixeron vanse facer tres descartes, eu creo que se fixo un gran traballo en armonía todos os pilotos e creo que de cara ao ano que ven que supoño que estará bastante máis animado o campeonato. Outro piloto de casa, Paco Dorado, con Xosé Pintor a súa direita, asinaba un merecido segundo posto en Lugo, a bordo do Volkswagen Polo. Paco comentábanos que para a próxima tempada será máis asiduo das listas de registrados do certame autonómico. Estamos contentos, o reto aínda sería ganar, ¿no? E por eso felicitamos tamén a Alberto, que fixe unha carreira moi, moi boa. Pero bueno, sí, estamos contentos con este segundo posto. Un rally bastante largo, arrancar de noite e terminar de noite. Tramos moi rápidos, estreitos, con rasantes que non é complicado ubicarse, pero bueno, outro rally máis, non ten problema. Cantos máis sexamos, eu creo que o ritmo é máis exixente, creo que tamén se demostrou neste rally, ¿no? Que houve moitos treitos que empatábamos os tempos os tres, pois que haxa 6, 7, 8, 5, sei o que queremos. E no meu caso personal, pois aínda teño que pensar exactamente, seguir o campeonato enteiro seguro que non, porque que por disponibilidade de traballo non podo, pero facer carreiras aquí en Galicia seguro que sí. Rally longo, difícil e complicado para os pilotos bolseiros Pablo Blanco e Ian Quintana, a pesar que nesta proba tiñan a un adversario loitador como é Alberto Otero, non se viñan abaixo e o traballo daba os seus froitos. Blanco e Quintana asinaban unha nova victoria e, en consecuencia, o título da Totem Pirelli B e da Gara Pirelli N5. Da gusto cando as cousas salen ben, un rally complicado que ao final podemos materializar unha copa, o segundo título consecutivo, polo tanto, moitas gracias á xente que fixe isto posible, e nada, esperemos que podan vir máis. Un rally largo emula un pouco o de antaño, a min gústame personalmente, a mañá, sobre todo a mañá, eran uns tramos máis delicados, máis resbaladizos, bueno, con moita suciedade. E agora a tarde xera máis de correr, pero bueno, un rally moi bonito aquí Lugo, sempre son tramos espectaculares e bueno, estamos encantados de poder seguir vindo correr aquí e indo por encima, pois acabar ganando a Copa aquí. Empezamos na Coruña, un pouquinho así asá, pero despois fomos dándolle ca tecla ao coche, gracias tamén aos rapaces de RMC e a Roberto, que fixeron un traballo impecable, o coche nunca deu problemas máis que de, bueno, cousas de que son máquinas. A medida que foi avanzando a temporada fomos aprendendo e, bueno, aquí estamos, é unha maravilla. Está todo no aire, a día de hoxe non temos nada, esperemos que salga un proxecto onde podamos seguir aprendendo e seguir demostrando, en certo modo, do que somos capaces. Toca esperar, ser pacientes e tocar moitas portas. En Lugo gozamos de novo doutra espectacular actuación de José Manuel Lamela e Néstor Casal, que novamente facendo fronte aos N5 co seu DS3, como en anteriores carreiras, lograba facerse co campeonato da agrupación 2 esta tempada. Ao final a agrupación 2 xa creo que está pa nós, bueno, a verdade moi contentos, o ritmo penso que é bo, xa mesmo dentro da top 10 fixemos varios scratches, estamos liderando, pena dos dous errores que tuvemos, que senón penso que chegaríamos ao final de rally liderando, pero bueno, a ver en un rally de Ribeira como se pon e se podemos estar un poquinho máis arriba. Un rally complicado, sobre todo pon dúas rodas motrices, que ao fin e ao cabo andar cos 4x4 é complicado, non? Nas zonas rotas costa moitísimo andar con eles, e sobre todo se a costa arriba perde moitísima tracción, pero bueno, hai que aproveitar as cousas boas que ten para poder pelear con eles, vai. Rubén López e Damián Outón repetían o triunfo do pasado ano na Copa Pirelli C no San Froilán. Estreaban a súa marcadora de vitorias neste 2022. Novamente,
siendo os máis regulares, pero non exentos de problemas mecánicos e axudados tamén polo abandono por avaría de David Rivas. Gusta ganar nos tramos, non tuvo mala suerte David, pero bueno, é cousa das carreiras, non? Non sei o que lle pasaría. Non contábamos con ela xa cando vimos ali parado. Pero bueno, cousas que pasan, nada, contentos, porque ganar na casa, ganamos o ano pasado, ganamos este ano, non podemos pedir máis. Difícil, difícil. Sobre, a ver, a mañá, o que pasa que eran tramos xa un pouco máis conocidos, ainda que había variantes, pero a mí o que máis me costou foi o que acababa en Vai, como é? Que tierra aquí, xa sabe os tozos, a mota. Foi un dos tramos que máis me costou. Os outros eran un pouco máis conocidos, entonces pois xa ibas un pouco máis seguro de onde estabas. Sí, a última non vamos ir, non tiñamos pensado ir, xa non vamos ir independientemente que ganáramos, pero bueno, para o que ven non sei o que vamos facer, a ver se repetimos a copa ou non, ou andaban dicindo que igual tamén había premio final en ela, pois a ver se cambian un pouco as cousas e pensaremos o que facer. No volante CGA tamén se vivía a parte amarga das carreiras. Álvaro Castro e Isidro Rei sufrían un emborco na especial de Guntín, o que daba un xiro non só á carreira de Lugo, senón tamén ao campeonato, e que desta maneira Alexis Vieites e Ezequiel Salgueiro levaban a victoria en Lugo e teñen serias opcións de levar o campeonato na seguinte cita. Venimos aquí con moitos nervios, con moita presión, dado que lo teníamos muy complicado por los últimos dos rallies que tuvimos dos abandonos. Al final son carreras, las carreras hay que terminarlas y estar como estamos ahora mismo aquí. Son cosas que pasan. Ojalá pues no hubiera pasado un golpe, ¿no? La verdad no le deseo el mal a nadie. Pero bueno, lo dicho, son carreras. Él lo tendría igual de merecido, estuviera aquí o no, y la verdad, llevamos una temporada súper, súper apretados, una temporada que me está haciendo correr mucho, aunque es mi primer año, pero sin duda hay que quitarle el sombrero con él y desde aquí le doy mucho ánimo. Sí que se fai larga, parte bastante duro, todos los primeros tramos de la mañana estaban con moitas ceñidas, estaba muy delicado, Álvaro pues, puso muy complicado, puso el listón muy alto y correu mucho, mucho. En el Ribeira solo deseo terminar, ya me da igual el puesto, solo deseo terminar, la verdad que creo que va a ser el rally más largo de la temporada, por ir con la precaución de que todo vaya lo más mínimamente perfecto. De cara al año que viene, pues sin duda si nos toca el N5, pues nos centraremos bastante en el tema de los rallies. Igual aparcamos un poquito la montaña, dado que ahora mismo estamos en tierra de nadie y pues al final es ir por ir, gastar por gastar, y pues por lo menos aquí tenemos con quién pelear, tenemos que aprender una cosa nueva, que es lo que a mí me gusta. Correr cosas diferentes y aprender siempre de un poquito de todo lo que se corra, y pues nos centraremos yo creo que un poco así. Este año por suerte fueron muchas carreras, pero llega un momento que o sea, son demasiadas, ¿no? Con compatibilizar tanta carrera con trabajo, al final ahora mismo veño de 4 carreras seguidas, para semana otra, entonces está bien, es bonito, pero bueno, hay que igual contarse un poco y centrarse en una cosa solo. Pirelli AMF a balanza inclinábase para o lado da dupla tudense formada por Diego Vila e Ale Sampaio, que tras este triunfo en Lugo dependen deles mesmos na seguinte última cita do campeonato, o Rally de Ribeira. Super contentos, vamos agora ao último rally a jugarnos todo allí con esta gente. Se queda uno primero, el otro segundo, uno gana por un punto, otro por dos. Está bastante apertada la cosa y la verdad que mola mucho. Además los compañeros de la Copa son estupendos, que tenemos un muy buen rollo entre todos y así da gusto. Vienes a las carreras ya con otras ganas y estás todo el día disfrutando, la verdad. A la mañana el objetivo nuestro era correr para la tarde no jugárnosla en el último tramo ni a la noche, y el objetivo fue así. Nosotros siempre vamos a ganar, a veces sale bien, a veces sale mal, pero a Ribeira vamos a ir a salir al ataque como salimos aquí desde el primer tramo,
Y a ver si somos capaces de mantener un ritmo alto. Va a ser difícil ganarle a Álvaro, porque siendo de allí como es él, pues bueno, quieras que no, al jugar en casa siempre es diferente. Y nada, vamos a intentar, pues eso, ganarle. A proba lucense deixou algúns sustos e un bo número de abandonos. Non nos podemos esquecer do piloto de casa, Adrián Díaz, que reapareceu e non tiña sorte, sufría un accidente e abandonaba. Dos 137 coches que tomaron a saída en Bonxe, foron 77 os que cruzaron a meta na parroquia de Goián, en Sarria, onde concluiu a última especial. Agora toca esperar a seguinte última cita con algúns títulos decididos e outros aínda sen decidir.